Ahora sí, bo día a todos, ¿qué tal? Bueno, benvidos a esta xornada de Acultura, onde vamos unha vez máis a presentar o libro de Acultura, un dereito que acabamos de volver a reeditar aquí na Diputación da Coruña, unha visión social da cultura, como titula tamén o libro, pois centrada nas políticas culturais feitas dende a realidade galega que é diferente ás outras, pola nosa lingua, pola nosa cultura, pola nosa forma de habitar o territorio. Trátase, pois, dunha publicación que foi o foco nunha dimensión que para nós é centrar a cultura nunha dimensión social. Falamos dunha compilación de textos de persoas que teñen experiencia e coñecemento acreditado nas políticas e nas iniciativas culturais galegas e que é un conxunto que dá unha visión moi necesaria de onde debe ir e o que deben ser as políticas culturais na próxima década. Alberto García, que fixo un moi bo traballo de coordinación, unha vez máis felicito por ese gran traballo. Quero agradecer yo tamén a él, pero tamén a todas as persoas que participaron no libro, pois ca súa contribución. Desde a área de cultura, queremos que non sexa este libro flor dun día, senón tamén que sexa pois, o primeiro de moitos pois, que irán saindo a modo de colección e centrado nas políticas galegas. A partir de ahora me acompañan aquí, bo día e benvidos tamén aquí a Sabela e a Alberto, pois, que van un pouco a profundizar un pouco máis posiblemente Alberto, coordinador no libro, así que creo que tites a palabra. Gracias. Moi ben. Pois moitas grazas Natividade, a ti personalmente, a Deputación da Coruña, que é a gran valedora deste traballo, a Xavier Campos tamén, que xa fai 6 anos tamén estaba aí creendo nesta, bueno, creendo nesta visión de cultura de toda a vida, pero fai 6 anos creendo que había que editar este libro, non, que había que empezar con ese ciclo de xornadas, que empezaron precisamente un 25 de abril, por iso traigo hoxe esta camiseta do pobo que máis ordena, un 25 de abril, que non foi casualidade, en Mariñán, cunha xornada que falaba precisamente da cultura desde a visión social, da cultura da cidadanía, de que si creemos que o pobo que máis ordena, o pobo ten que ter un papel non só na participación, en poder participar en ese dereito que está no 9.2 da Constitución, de poder participar da vida cultural, sino tamén en poder decidir e poder facer parte da cogobernanza das políticas públicas. Entonces, no 2018 foi cando nós, desde a Deputación da Coruña, de fai 6 anos xa, comezamos un pouco impulsando esta idea que bueno, que xa nos rondaba na cabeza moito antes, porque eu creo que a forma de traballar en Galiza no noso país sempre foi así, sempre foi contando moitísimo cunha base cidadá, ca cultura comunitaria, cos procesos que veñen de abaixo, que é o fundamental do noso sistema cultural. A teoría das industrias culturais, o paradigma das industrias culturais, eu creo que aquí chegou tarde, que se demostrou que non generou un sector cultural suficientemente ben nutrido ou donde a xente viva de maravilla, para nada se conseguiu eso, conseguironse outros objetivos, pero ese non é o forte do sistema cultural galego. Eu creo firmemente que o forte do sistema cultural galego é a cultura comunitaria, a cultura participada, a cultura protagonizada pola cidadanía. E isto é un pouco o que se quixo trasladar a nivel institucional e un pouco a donde nos leva tamén o día de hoxe este encontro. 10 anos despois, desde a Organización de Cultura e Ciudadanía, pídennos que nos fagamos 3 preguntas, eu quería empezar por aí. Que pasou nestes 10 últimos anos, que foi para nós salientable no que pasou na última década. Para min o máis salientable que pasou na última década en canto ás políticas culturais, en canto ao sistema cultural, en canto ao noso traballo en cultura,
é ese camiño de cambio de paradigma. Eu creo que aínda non estamos nun novo paradigma, e creo que ese paradigma o empuxaremos ou construiremos entre todos, se nos deixan, sobre todo se nos deixan as políticas públicas e os gobernos e quen goberne, que é un pouco, para min, a veces moi definitorio do que sucede. Entonces eu creo que ese paradigma, bueno, nen iso estamos, construindo a teoría, empuxando por un novo paradigma que pase de falar exclusivamente das industrias culturais, porque se vos fijades, todos nos contagiamos na última década da terminoloxía do paradigma das industrias culturais. Todos falábamos de consumos culturais, de produtos culturais, de xestión cultural, de toda unha serie de terminoloxías que viñan do económico. Todos caímos na trampa, baixo o meu punto de vista, a trampa, de que a cultura tiña que ser exclusivamente ou, sobre todo, un recurso económico. A cultura, por suposto, que é un recurso económico, témolo máis que demostrado. Hai 30.000 persoas vivindo en Galiza da cultura que teñen todo o dereito a vivir dignamente, pero, ademais de eso, temos que lembrar que a cultura é moito máis que un recurso, que a cultura tamén un dereito cidadán, que a cultura é un factor de identidade, bueno, todo o que dixo na actividade tamén dito na presentación institucional da mañán. Entón, de eso se tratou o camiño destes 10 últimos anos. A primeira pregunta que nos fai Cultura e Ciudadanía é que pasou nestes 10 anos. Eu digo, que queremos que pase? Esta é un pouco a segunda pregunta, pero eu creo que o que pasou foi esta transición na que estamos do paradigma das industrias culturais ao paradigma dos dereitos culturais. Eu creo que obriga de todos empuxar, colaborar para que isto suceda, tanto as administracións, como está facendo a Diputación da Coruña desde fai 6 anos, como nós, como axentes culturais, cada un no lugar no que este. Entón, eu trasladaría esta pregunta a Sabela Mendoza, que é unha xestora. Onte decían moito que había dúas persoas que decían que eran tituladas en Dereito e posgrado en Belas Artes, creo que era, non? En Xestión Cultural e en Práctica Escénica tamén e Cultura Visual. Sí, pero onte decían que tiñan como unha conjunción perfecta porque eran titulados en Dereito e posgrado en Belas Artes. Eu creo que tela máis perfecta ainda porque é titulada en Dereito e posgrado en Xestión Cultural. Entón, un pouco tamén por isto, o teu excelente currículum, a tua participación neste libro, que vos recomendo vivamente, todos os artigos, pero de Sabela, para min, resume moi ben o espírito do que quería trasladar o libro, e xa che paso a palabra. Entón, faxo directamente esta pregunta: que crees que foi o máis salientable que pasou nesta última década? Bueno, eu retomaría un pouco o que estabas trasladando, non? A saída, ou polo menos o intento de saída, non? O desvelamento dese paradigma das industrias creativas e culturais, non? Que fixo esa asimilación da cultura ou esa inscripción da cultura ao sistema capitalista ou un intercambio mercantil, non? E que foi un sistema que foi deixando a cultura o que se manifestou, conceptualizaba como cultura, non? Porque cultura é todo, e iso onte insistirse moito neste aspecto, e coido que tamén é moi interesante insistir que a cultura tamén, evidentemente, en todo este período de paradigma das industrias culturais, tamén foi cultura todo o que pasou fora, e fundamentalmente o que pasou fora, non? E é importante como recoñecer que a cultura está aí na práctica comunitaria de base, nos espazos que están nas marxes ou que o sistema chama as marxes, non? E é importante como devolver a mirada cara a ese espazo, non? E recoñecer a súa existencia, a pesar de que durante moito tempo teña resistido moi estrangulada moitas veces, non? Moitas destas expresións, prácticas artísticas, exemplos hai inmensos, non? E en Galicia temos moitos. Pero sí é certo que ese paradigma, eu diría que unha das cousas salientables destes anos, destes últimos 10, é que a nivel discursivo estamos saindo del, pero que as consecuencias continúan en nós, non? E xa apuntabas iso. E penso que algo importante, a mí sempre me ven á cabeza isto que se di tamén moitas veces na teoría feminista, non? De xa coñecemos a teoría, agora como me la meto en el cuerpo, non? Isto é como, creo que é o reto principal o que nos enfrentamos agora, no sentido de verdadeiramente desfacernos destas lóxicas que seguen operando, tanto no que chamamos sector cultural, como, lamentablemente, moitas veces a nivel social, non? Porque, ao final, todas estas lóxicas, de alguna maneira, e algo que tamén abordo no artigo, non? Que me convidaste a escribir, estas lóxicas tamén arrastraron a un nivel de aparente escasa relevancia social, non? Do que era chamado como cultura, que era o que era o que está sendo catalogado como produto cultural, non?
E esa escasa relevancia social ou aparente escasa relevancia social, porque, insisto, a cultura segue acontecendo, non? Fora deses paquetes de chamados produtos culturais, tamén fai moito con que non exista eso que tamén ontes insistiu moito, non? Que é unha masa crítica que faga propia esta visión social da cultura, non? Que se elabora dende este programa Cultura é un Dereito e que se está tamén trasladando neste programa, é verdade que creo que se acopla un pouco, de entender a cultura como ben común, non? De entender a cultura como ben común, que está na base dos dereitos culturais, evidentemente, e é algo no que temos que traballar e no que temos que abrir o diálogo, evidentemente, a toda a sociedade, non? Porque apela a toda a cidadanía. Non é unha cuestión exclusivamente de sector, tampouco unha cuestión que estea en oposición á economía da cultura, non? Canto máis forte existe unha economía da cultura, un sistema económico de persoas que viven da cultura e que producen tamén economía a través da cultura, tamén máis forte poderá ser as expresións culturais que están fora dese sistema económico e viceversa, non? Canto máis saúde teña o sistema cultural, non? Entendido cultura como ben común, tamén máis posibilidades imaxinativas económicas poderán ter as persoas que se dedican á cultura, non? Ou que nos dedicamos á cultura. Pero eu insistiría moito nesta cuestión de que verdadeiramente temos que ser conscientes de que as consecuencias deste paradigma que ainda arrastramos están operando en nós todavía, non? E que esta cuestión da masa crítica é fundamental á hora de defender esta nova noción ou este cambio de paradigma cara aos dereitos culturais, porque están na propia base, non? É dicir, se non saímos, se non sai a discusión a esa palestra, é difícil, non? Darlle esa performatividade que precisan. Creo que eso é como un pouco que a tarefa que temos no presente, non? Esa saída do paradigma anterior, entrar nun novo paradigma a nivel discursivo, que probablemente discutimos aquí tamén entre moitas profesionais do sector cultural, non? E trasladalo a un debate verdadeiramente social, non? Moi ben, máis alá do debate social e do que ti plantexas, eu creo moito tamén, como dixen antes, nas políticas públicas e como as políticas públicas tamén modulan ese debate social ou puxan hacia un lugar ou hacia outro. Entón, agora preguntarelle a Natividade nestes 10 últimos anos, que é o que plantexa o 10º aniversario de Cultura e Cidadanía. Como crees que as políticas públicas, ti fostes concelleira en Ames de Cultura, agora eres diputada de Cultura na Deputación da Coruña, nos últimos 10 anos, ti crees que as políticas culturais están camiñando hacia isto do que estamos falando? As políticas culturais da propia Deputación da Coruña, se me atrevería a preguntarse, eu creo que a Deputación da Coruña, por concepto, está cumplindo, ou é unha institución pensada tamén para cumplir dous dereitos fundamentais, que son o dereito de acceso, a través de toda a programación que se facilita, en colaboración cos concellos, e despois o dereito a participación a nivel de todas as liñas de axuda que dá a moitas entidades que fan cultura cidadá, cultura de base. Entón, eu creo que a Deputación da Coruña sí que xa fai en parte ese cumplimento dos dereitos culturais da cidadanía, pero sí que creo, ao igual que Sabela, que temos que facer un pouco máis, que empuxar un pouco máis para que esta idea da cultura se instaure ou, polo menos, compense o monopolio ideolóxico das industrias culturais no que vivíamos a todo agora ou con que ainda sufrimos, como decía Sabela, en moitas agresións que hoxe non vamos a entrar, pero que siguen sucedendo a nivel de medios de financiación, digamos, da administración, hacia según que cousas. E hacía según que cousas non tamén. Entón, a pregunta é, nestes 10 anos, o que pasou máis salientable, podíamos decir, bueno, a miña idea é esta evolución na que estamos, ti crees que as políticas públicas están camiñando hacia que isto suceda ou estamos deixando ir aínda polo paradigma anterior? A ver, efectivamente coincido con vos que existe un cambio de paradigma, ¿no? Desde pasamos do económico ao social, ¿no? Eu que levo prácticamente 9 anos na administración pública traballando en temas de cultura, creo que hai distintos pasos, depende das administracións, ¿no? Podemos falar da administración local, podemos falar da Deputación da Coruña, que creo que é un exemplo, inda que eu só levo un ano, creo que é un exemplo do que se debe de facer e que leva, como comentábamos antes e comentabas ti, tanto no discurso de inauguración, que xa no 2018 xa se comenzaba a falar desto, que xa levamos aí uns anos. Entón, creo que efectivamente hai un cambio que costa moito mudar, pois, as administracións,
sempre vamos un pouco máis lentas co resto da sociedade, cando a sociedade xa está dando pasos e xa está reafirmándose en algúns procesos desas administracións, todavía temos que facer cambios internos para que podemos desenvolver ese tipo de políticas públicas. E efectivamente, eu si poño o exemplo da Diputación, que además está aquí Xavier Campos presente, que sempre digo que un pouco a cabeza, o corazón e a alma de moitos dos proxectos que hai detrás desta área da cultura da Diputación, pois, que é o mellor exemplo. Estamos no camiño, efectivamente, estamos mellorando continuamente, pero é o camiño que creemos e que vos, desde os xestores culturales, nos enfocades e e estamos seguindo. Pero o resto das administracións, e, pues, por exemplo, desde a Administración Centrais da Xunta, creo que nos bifurcamos, ¿no? Que son camiños totalmente distintos, que sí que todavía, decir, o paradigma é o que para todos, efectivamente, hai un cambio de paradigma, deixamos aparte o retorno económico para ter ese retorno social e que nos sintamos realmente, que falemos de cultura, de bienestar, de mellorar as nosas vidas, pero todavía se sigue pensando pues, en ese tipo de eventos que, donde o que se mira realmente é o retorno económico e non existe ese impacto social do que estamos a falar aquí. Por lo tanto, desde as administracións públicas, pues, hai distintos camiños e non todas vamos por o mesmo. Pero sí. Que incluso unha cousa que me viña a cabeza escoitando tamén na actividade, que incluso cando falamos da dimensión como da economía cultural, non? Que en parte hai que dicilo, aquí en Galicia pois é casi como pobreza cultural, que decir, economía, bueno, de industria, bueno, collemos ese nome, pero nunca tal cousa existiu, era como psicomaxia, non? Sí, é decir, hai que falar tamén así, non, da realidade, pero que creo que tamén incluso agora que evidentemente o reto tamén é seguir dicindo como facer vivir, non? Como manter unha comunidade tamén artística, xestora de espazos, promotora de proxectos, que tamén se relacione ca comunidade cultural, non, de maneiras naturais. Como mantela tamén hai que facer ese cambio cara a entender que a economía da cultura é unha economía de corte social. Que tamén é outro cambio que hai que facer no sentido de que non responde ás lógicas de calquera tipo de economía. E da economía social podemos aprender moito, porque, aparte, tamén ten habido moitísimo activismo no ámbito da economía social, non? Nos últimos anos, e algo de que se poda aprender moito, incluso de cara a trasladar ese debate á sociedade de tal forma que tamén se xa a cidadanía a que se escandalice cando se deixan os lugares baleiros, non? Cando a cultura desaparece de onde debería estar, cando se pecha unha infraestructura ou cando se mantén unha precarizada ou cando as artistas non poden vivir no territorio e teñen que marchar fora, etcétera, etcétera, claro. Vamos a estar un suposto sector económico-cultural defendendo unha sorte de economía precaria que casi nin paga a pena, non? E que leva moitas veces a saída de moito talento de aquí, non? Ou algo que falábamos antes aquí, a este modelo un pouco casi de nomadismo digital, na que sinceramente comezamos a estar moitas, non? Traballando, pero entendo que isto en Galicia, pero que é trasladable a outros territorios estatais, non? Tamén traballando no territorio, pero para cousas de fora, non? Co teu ordenador e demais, non? Estas realidades que é importante facer esa traslación, dicir, como facer que a cidadanía, que creo que é o reto principal, de novo, insisto, pero que é importante insistir, ¿no? Entenda que aí hai algo que lle mobiliza e que lle leve a, efectivamente, demandar a administracións que non están facendo, que teñen que facer, que non están atendendo un mandato que, por outra banda, existe dende mediados do século XX, porque aquí estamos falando, e onte deu-me moito gusto tamén escoitar a compañeros e compañeiras que saben ben de dereito, falando de dereitos culturais que están recoñecidos e que están no noso ordenamento xa presentes, pero que, efectivamente, este paradigma anterior usurpou completamente esta noción do pensamento colectivo,
e, polo tanto, pois a ninguén levanta a man, non? A non ser que nos toque depois de vez en cando os diñeiros a quen vivimos desto, os escasos diñeiros, pero bueno, que ninguén levanta a man para dicir, non, isto é unha usurpación, non, dos dereitos fundamentais de toda a ciudadanía, como pode ser a movilización cando pasa algo coa vivenda ou con outros dereitos fundamentais, non? E aí está a verdadeira clave, e aí tamén nos temos que prestar, eu creo, o propio sector, e perdón, vou rematando, que me estendo, custame moito os tempos cortos, perdón, como defendendo que tamén incluso o que facemos é unha economía social que está prestando, é dicir, que ten unha vocación de servizo público porque atendemos a cultura que é un ben común, non? E entón ese ten que ser o mandato, non? E o mandato das administracións que moitas veces non están desenvolvendo, non? Vamos, porque xa casi pasou a media hora, isto rapidísimo. Vale. Entón, aínda vamos na segunda pregunta. E ti tocastes un tema clave que exemplifica moi ben Jazmín Beirac. Sí, 10 minutos. Vale, gracias. No libro A cultura ingobernable, que, como digo sempre, é o libro máis importante, xunto con o noso libro de cultura sí. Dereito da última década tamén. Bueno, pois, en ese libro di que, precisamente, hai unha certa desconexión da cidadanía co feito cultural cando a cultura é simplemente un produto de consumo, no sentido de que nas mareas verdes de ela, nas mareas blancas, nas mareas verdes do ensino, nas mareas blancas cando se reivindicaban os dereitos tanto dunha sanidade pública como dun ensino público, salían á calle tanto os profesionais como as persoas usuarias deses servizos públicos. Sin embargo, onte falábase de que non existeu unha marea de cultura, por algo sería, e se existira, seguramente non salirían os profesionais demandando que as súas condicións de vida se precarizaron máis, pero non saliría tanto a cidadanía. Por que? Porque a cidadanía non ten identificado que sea un dereito para sí ter ese dereito de consumo da cultura, entendo eu, pero sí que ten identificado, baixo a miña teoría propia, o dereito a participar en cultura. En Galiza, máis que en moitos outros lugares. Aquí, eu poño un exemplo moi pequeno, pero quen sea do Barbanza vai non entender moi ben. En Ribeira hai dúas festas, a festa do Concello e a festa da Dorna. A festa da Dorna é que fai a xente. A festa do Concello pode desaparecer e non pasaría nada. Como desaparece a festa da Dorna, hai unha auténtica revolución no povo. Porque ese é o dereito da participación que está tan instaurado no noso país, que ese sí que está asumido e non se pode botar atrás. Entón, se queremos que a ciudadanía asuma esta bandeira e digamos que identifique a cultura como un ben esencial, eu creo que temos que ir ao foco onde a cultura sí que é un ben esencial. E para mí a cultura é un ben esencial desde o punto de vista da participación no feito cultural e desde outros puntos de vista que ten incluída a teoría dos dereitos culturais. O mellor non é un ben esencial ter que ver a Muse a un precio barato en Vigo. Eso non é un ben esencial. E para o que as políticas, determinadas políticas culturais gastan os cartos públicos. Isto sería tamén outro debate, non? Por onde teñen que ir esas políticas e en que debemos de gastar os cartos. Eu creo que debemos de gastarlos precisamente en facer cumplir os dereitos culturais. E aquí viña a segunda pregunta, que os nosos deseos para a próxima década, que quereríamos que sucedera? Eu querería que sucedera precisamente isto, que cambie o paradigma definitivamente e que se entenda a cultura dun feito que sea máis importante para a cidadanía, que a cidadanía o sinta máis propio e, polo tanto, defenda e sea algo importante para a vida e para a vida mellor, como decimos nós tamén moitas veces, máis alá de que un simple ben da roda capitalista de consumo, de producción e consumo, que nos trouxo hasta aquí en unhas condicións de precariedade moi grandes. Nunha economía da cultura que ademais é super tramposa, que eu tamén deseo que isto suceda ou cambie en algún momento, porque canto máis gobernos de ideoloxía liberal nos gobernan e nos falan de que a economía ten que ser productiva e de que tienes que salvarte e que tienes que vender entradas, máis dinamitan o mercado metendo cartos públicos a saco de formas a veces dudosas en según que cousas e non en outras, como dixen antes. Entón, eles mesmos, os grandes defensores do liberalismo económico na cultura, son os que dinamitan o mercado. Entón, esa teoría da economía da cultura é falsa por encima, non é certa. Entón, o meu deseo para a próxima década é que isto cambie, que este cambio suceda, que creo que ten que cambiar definitivamente, como falamos antes, por un cambio de goberno en algún lugar, e que, ademais, a nivel social, esta teoría dos dereitos culturais sea asumida pola cidadanía, precisamente se incidimos no que a cidadanía entende que son os seus dereitos. Entón, cal sería o vosso deseo para esta próxima década? Sí, claro, é dicir, coincido no desexo tamén, porque creo que a saída a unha vida mellor, como dicías, gustame eso de que comentas dunha vida mellor, non? No momento no que estamos vivindo con sociedades fracturadas e, bueno, nun período de guerras, de conflitos como estamos, é dicir,
reivindicar os dereitos culturais lonxe do que ás veces poida parecer como unha cuestión así como prescindible, non? Unos momentos nos que parece que hai que reclamar outros asuntos, eu creo xustamente que é o que nos pode levar a imaginar formas de convivencia, non, posibles. E dicir, ao final, pois a cultura sempre está inserta nese proceso dialéctico de afirmación e disenso, que é o que nos permite, non, establecer diálogos sobre como vamos a convivir, como vamos a enfrentar o que se nos ven en todos os aspectos. Eso ten que pasar, claro, por unha afirmación rotunda dos dereitos culturais, absolutamente, e entender que claro, o problema é que xa están aí, pero que se están incumprindo, e como ver isto, visualizar o incumprimento, non? Tamén dende aí, como ti dicías, é verdad que a cultura e esa festa popular, eso é cultura, é dicir, o que pasa é que o discurso está desfasado, está nun lugar no que está usurpando parte dos outros espazos, non? Pero xa están aí, a realidade está operando e é importante atendela dende aí, penso eu, non? Sí, diría eso, que realmente pues, para os próximos 10 anos isto funcione como un sistema real, non? A nivel social, e que cale na esfera pública e que, polo tanto, teña a súa operatividade, non? Nas axentes e na sociedade. Actividade, voche, poñer un compromiso, voche, preguntar directamente cales serían para ti as políticas públicas ideais nos próximos 10 anos, e de ti dependerán todas elas. A ver, non un compromiso, eu creo que as políticas é que a cidadanía este no centro, que sean os que decidan realmente como queren desenvolverse e como queren estar e como queren habitar, ¿no? Entonces, si contamos con todos eles e elas para que as persoas decidan como queren estar e nos como administración somos capaces de absorber esas demandas, creo que máis sencillo do que parece, ¿no? O que pasa é que se estamos sempre poñendo barreiras, pues é moi difícil actuar no territorio para as propias administracións, ¿no? Decir que somos nosas que expoñemos, ¿eh? No digo. E entonces a veces tamén temos un pouco eso que preguntar, ¿no? Que o que se demanda, que o que necesitan, e nos poñernos como administración pública ao servicio do cidadán, que é o único que temos que facer. E unha vez que estamos ao servicio de todos eles, que os nosos recursos, creo que estaría solucionada gran parte do problema. É máis sencillo do que parece, o que pasa é que sempre falta un pouco de intencionalidade. E como decía antes, desde a Diputación da Coruña é moi difícil, desde esa administración, pues bueno, que un ente pequeno, de alguna forma, pues non solos non podemos. Pero pequeno, pero exemplar en moitos aspectos, entonces creo que hai que celebrar tamén as boas prácticas. Entonces decías un pouco unha administración máis mediadora que non programadora, non? Ou tan insistente nese papel. Bueno, eu creo que xa estamos no tempo, son 5, bueno, faltan os últimos minutos. Entonces aínda había unha terceira pregunta, que como imaginamos isto dentro de 10 anos. Eu creo que xa está un pouco respostada tamén na segunda. Que nos sorprenda tamén, non? Que nos sorprenda, digo. Eu escoito moito esta pregunta de como nos vemos dentro de 10 anos, non? E ao final tamén agora en relación a esta cuestión da esfera pública, non? Que tamén é importante recordar como ese espazo que onte tamén se mencionaba ou se nomeaba, non? Ese espazo fora da norma ten que seguir existindo, non? Por eso digo que nos sorprenda no sentido de que ao final o sistema cultural é o que non podemos predecir de todo, non? De feito, cando me convidaches a escribir o artigo, que me decías algo así como de que a cultura neste punto, nesta cuestión da visión social, non? E eu comezaba dicendo, non, eso non hai que, non quero definilo, non? É dicir, o artigo vai se titular Falemos de cultura neste convite de manter a conversación aberta, non? Que me parece como o máis relevante cando abordamos un tema como este, non? O artigo de Isabela é boísimo, os outros artigos que hai no libro tamén. O libro vai pola súa segunda edición, 1500 exemplares, eu creo que moi ben repartidos, porque os que se repartiron neste encontro, eu creo que todos os van a chegar a persoas que estades interesadas nestas temáticas. Simplemente vos pediría que o leerades, xa cada quen que faga o que poda na súa vida laboral ou na súa vida persoal a respecto destes temas, pero simplemente leer este libro e leer tamén o de Jazmín, que para mí é unha recomendación grande, fainos ver o mundo de outra forma. Entonces, moitas grazas por vir, sobre todo a vos, que casi enchedes este auditorio, que non daba un peso porque se enchera hoxe despois de tantas presentacións como fixemos xa deste libro. Así que moitísimas grazas, e vémonos agora no café, que está sendo xa. Grazas.